Ola de novo, que tal? Arranca aquí o preguntoiro, xa lles adiantaba o remate das novas quen ia ser o noso invitado de hoxe, o voceiro municipal do BNG, Rubén Cela. Boa noite, benvido. Moi boa noite. Imos empezar este preguntoiro polo mesmo sitio onde empezamos o noso tempo de novas, falando dese plan contra as fochancas que hoxe presentaban os concelleiros Juan de la Fuente e María Pardo, pois 4 días despois de que o BNG falara deste asunto tamén en rolda de prensa e anunciara unha moción que vai levar ao pleno. Non sei se siguen ca idea de levala ou despois do dito hoxe polos concelleiros xa se dan por satisfeitos. Pois ao revés, non? Vamos a seguir mantendo esa moción e eu creo que con máis intensidade incluso que hai 4 días, non? Porque o Bloque Nacionalista Galego o que analizaba con moitísima preocupación é o estado no que se atopan moitísimas rúas de Santiago, do centro, da periferia, do rural, sexan as calzadas, sexan as beirarrúas, non? Eu creo que o estado, calquer veciño pode ver, das rúas de Santiago é absolutamente calamitoso, non? E desde logo nunca estivo Santiago tan mal como está hoxe, non? Por parte do goberno municipal sempre se falou das condicións meteorolóxicas, é evidente pois, que chova moito, como chovou este inverno, ou que veña un inverno frío, pois axuda a deteriorar aínda máis, sobre todo o que ten que ver cas calzadas, pero tamén para nós o que resulta evidente é que hoxe temos unha situación absolutamente calamitosa, porque durante os 2 anos previos non houbo ningún esforzo, nin en mantemento, nin en reparación das calzadas, non? Cal é o problema? Bueno, pois que a situación é moi xeralizada e están fatal moitísimas rúas de Santiago e, polo tanto, isto non se arranxa simplemente mandando a brigada a botar algo de chapapote nas fochancas máis grandes, non? Eso está ben para salir ao paso e porque certamente hai algunhas fochancas que son un auténtico perigo, tanto para a saúde dos vehículos como, sobre todo, e o máis importante, para a seguridade viaria, non? Pero que hai moitas calzadas que o que necesitan non é un parche de chapapote, o que necesitan é prácticamente levantarse de novo e, desde logo, unha actuación moito máis integral. Nos o que demandábamos era un plan integral de actuación no conxunto das rúas de Santiago que tivera partida orzamentaria específica nos orzamentos de 2013 e, polo tanto, pois unha dotación económica acorde cas necesidades que hai e que houbera unha planificación, unha priorización de en que rúas se iba a empezar a actuar, porque é evidente que non se pode actuar en todas as rúas ao mesmo tempo e, por tanto, en base a criterios de tráfico, en criterios de o mal estado no que está, cando foi a última actuación nesa rúa, pois se puderan priorizar e que os veciños e as veciñas souberan por que se empeza nesta rúa e non nesta outra, non? En calquera caso, o que presentaron hoxe o señor de la Fuente e a señora Pardo, pois eu creo que é unha medida que chega tarde, pero sobre todo que chega mal, non? Porque ao final pois é usando pois o mecanismo das brigadas e cubrindo con chapapote pois as cousas máis graves, non? Que esperemos que non volva a chover, porque desde logo ese tipo de solucións, como volva a chover unha semana seguida, pois pan pa hoxe, fame pa mañá, non? Desde logo eu creo que é unha situación, e nunca mellor dito, que non se parchea, non é parcheable. Necesita unha actuación pois, de outro tipo. Non? O que non nos dixeron os concelleiros foi a partida, non? Que hai disponible para executar estes traballos. Eles aseguran que vai a chegar a boa parte da cidade e tamén das parroquias do rural. De feito, mesmo pediron a colaboración cidadá, non? Para que informen daquelas zonas onde pode haber fochancas que o Concello non sexa pois consciente, non? Do mal estado dos viais. É que prácticamente non hai ningunha rúa que se salve. É que non fai falta pedir demasiada colaboración cidadá, simplemente con andar por Santiago, polo ensanche, incluso polo seu casco histórico, polas parroquias, polos barrios, pois é evidente o estado tan lamentable no que están algunhas rúas. Hai algunhas rúas que son máis propias dun país subdesenvolvido, desde logo, que da capital de Galicia e dunha cidade que é patrimonio da humanidade. Non? Por lo tanto, eu creo que, vamos, o que necesita o goberno pois non é da axuda cidadán para saber onde hai fochancas, porque iso é lamentablemente máis que evidente. O que necesitaría este goberno é un pouco de rigor, non? E un pouco de rigor exixe, primeiro, ter partida orzamentaria, pero para ter partida orzamentaria primeiro hai que ter orzamento, que ese é outro pequeno problema, porque claro, temos orzamento prorrogado de 2012, porque estamos a mediados de abril e este Concello, a pesar de que o Partido Popular ten maioría absoluta, sigue sin ter un orzamento, non? Entón, dentro dese orzamento para 2013, nos entendemos que tiña que ser unha prioridade o tema das fochancas e da recuperación das beirarrúas, porque eu poñolle un exemplo. Ahora mesmo está en execución a única obra que iniciou o Partido Popular desde que entrou no goberno hai 2 anos, que é o Parque de Ramírez. Vanse investir pois, prácticamente €500.000 na recuperación dese parque. Bueno, pois, unha das funcións dos responsables políticos é priorizar en que se vai a gastar o diñeiro de todos os veciños e veciñas. A pregunta é,
actuacións como o Parque de Ramírez, como arranxar o estanque de Alamedo e demais, son prioritarias, teñen que estar antes que arranxar problemas viarios de primeira orde, que poden provocar accidentes, que poden provocar males maiores. Bueno, nos entendemos que non. Entón, nese orzamento de 2013, cando exista, pois nós o que demandábamos é que se priorizase esa actuación, non? Porque, desde logo, o feito de non facer nada durante estes 2 anos nos te levado pois, a esta situación, e nós o que creemos é que as rúas teñen que ter pois, un mantemento, un seguimento e unha recuperación antes de que empeoren moitas delas que están en estados, pois, de verdade, absolutamente lamentables, non? Lembra vostede que non hai aínda orzamentos para 2013. Para mañá é convocada unha rolda de prensa da Concelleira de Facenda, veremos que nos conta ao respecto. Bueno, pois é un pouco despois de que Cecilia Sierra dera conta da liquidación de 2012, por certo, moi positiva, non? Segundo o goberno local, din que houve un superávit de 17,7 millóns de euros, é dicir que, en principio, problemas non debería haber para executar estas obras, non? Aínda que non sexa en detrimento de outras actuacións. É que isto forma parte do xeito de gobernar o Partido Popular. Bueno, en primeiro lugar, mañá, nesa roda de prensa, a señora Sierra seguro que anuncia os orzamentos para 2013 como algo inminente, non? E seguramente, pois, nunha semana, en 15 días, pois, eu agardo que por fin poidan estar, porque ademais é que o problema é que iso ten un procedimento que vai implicar que prácticamente pois, non van estar aprobados até que estemos rozando, no mellor dos casos, pois, o verán, non? E, por tanto, iso é un problema importante para Santiago. Pero eu creo que o outro tema, a liquidación de 2012, o que pon de manifesto pois, son as grandes incoherencias do propio Partido Popular. Como se nos pode estar bombardeando todos os días con que non se poden facer as cousas porque non hai diñeiro, que hai que recortar as festas do Apóstol 4 días porque non hai diñeiro, que hai que recortarte as asociacións de veciños porque non hai diñeiro, que hai que recortar actividade social, actividade educativa, actividade que ten que ver ca xeración de postos de traballo, etc., porque non hai diñeiro, que a herdanza do anterior goberno pois, que era nefasta, e salir sin ruborizarse dicindo que o resultado do exercicio 2012 é 17,7 millóns de euros positivos. Bueno, eso hai moitos veciños e moitas veciñas que, desde logo, se non se llo explica de outro xeito, dirán, oiga, como pode ser que a mí me estén subindo o recibo do IBI e todo o que subiu e o que vai seguir subindo durante a próxima década, que vai seguir subindo todos os anos, como pode ser que os traballadores públicos do Concello pois, se recortaran 400.000 euros as partidas no aspecto social dos traballadores do Concello, como pode ser que haxa recortes grandísimos e que ao mesmo tempo salgas dicindo que o resultado do exercicio foron 17,7 millóns de euros e salgas dicindo que eso é unha mostra de que eres un gran xestor. Bueno, mire, eso é unha mostra de dúas cousas, senón de ser bo xestor. Primeiro, de que usted, eu non digo que estén engañando, pero desde logo non lle están dicindo toda a verdad aos veciños e ás veciñas, porque se quixeran decir toda a verdad, e, desde logo, se quixeran ser claros, o que teria que dicir a señora Sierra é, mire, o superávit do exercicio 2012 son 17,7 millóns de euros porque estou contando un préstamo que pedín de 12,7 millóns de euros. Claro, calquera pode entender, se na economía doméstica eu vou ao banco e lle pido un préstamo de 10.000 euros ao banco e eu digo que acabei o exercicio contable con 10.000 euros de superávit, pois a maioría da xente diría, mire, non, usted non ten 10.000 euros de superávit, usted ten 10.000 euros na conta bancaria porque acaba de pedir un préstamo, pero non quere dicir que os teña realmente, por decirlo así, non? E iso que non conta, non? Realmente non existen 17 millóns de euros para poder gastar a disposición. Realmente o que hai un remanente de en torno a 1.900.000 euros, que, por certo, é sensiblemente inferior ao que era do exercicio anterior, e non só que pedimos unha cousa que para nós é moi importante, e é que a Lei de Estabilidade Orzamentaria é unha lei que a Bloque Nacionalista Galego estivo radicalmente en contra, porque o que fai é consagrar pois, un dos grandes dogmas neoliberais, non? Que a prioridade, ante todo e sobre todo, é o recorte do gasto público, o recorte do déficit. Dá igual das necesidades que teñas, dá igual que a xente este morrendo de fame, dá igual a tasa de paro, o único objetivo é recortar o déficit. Nós con eso non estamos de acordo. Bueno, a lei de orzamentos do Estado para este exercicio 2013 dá a posibilidade de que o Estado modifique ese artigo 32 da Lei de Estabilidade Orzamentaria e que, polo tanto, se puidera dedicar parte dese superávit a outro tipo de obxectivos. E nós entendemos que é o que se debería facer. Que é evidente que hai que camiñar cara a reducción dese déficit, pero ao mesmo tempo eso hai que acompañalo de políticas activas de emprego, de políticas de investimento, etc. Non? Que é o que non di o Partido Popular? Bueno,
cal foi o seu grado de execución con respecto ao orzamento do ano pasado. O orzamento é un compromiso público, é onde o grupo de goberno se comprometeu cos veciños de que iba a facer cos cartos dos veciños. Claro, o problema é se te comprometiches a facer non sei cantas cousas en materia de investimentos e só fixeches o 20 ou 30% do que te comprometiches. Eso é síntoma de ser bo xestor? Non, eso é síntoma de ser moi incompetente e de ser incapaz de gastar o que lle pediches, o esforzo que lle pediches a todos os veciños e veciñas en forma de impostos. Quizás iso é o que nos explique mañán tamén, non? En esa comparecencia a Concelleira de Facenda. Por certo, queixábanse de vostedes de que non recibiran aínda a documentación, non sei se agora xa teñen a documentación da liquidación do ano pasado. Pois, mire, esta mañá non a tiñamos, eu puiden falar hoxe ca concelleira, ela comprometeuse comigo a que hoxe a última hora, senón mañá a primeira hora, teríamos esa documentación, non? Que para nós é fundamental, non? Porque precisamente eses datos dos que estamos falando agora, pois un pouco comparar as cifras coas dos outros anos, poder ver canta maquillaxe contable hai nesas cifras e que non é maquillaxe contable, eso só se pode saber, evidentemente, podendo estudiar os papéis, cousa que, xa digo, até esta mañá non tiñamos. Imos falar de outro asunto que tamén ten que ver con cartos, cos cartos dos afectados polas preferentes. Hoxe en rolda de prensa, Rafa Vilar presentaba unha iniciativa para declarar persoas non gratas no Concello de Santiago os deputados do PPDG que votaron a favor dese Real Decreto das quitas. A concelleira María Pardo respondía minutos despois, pois, calificando de escandalosa a comparecencia do seu compañeiro de filas, porque dicía que criminalizaba os parlamentarios populares. Más que nada por eses cartéis cos que Vilar fixo acompañar a súa rolda de prensa con fotos dos deputados co tituliño de cómplices, non? Mire, eu creo que os diputados do Partido Popular criminalízanse eles sós, porque eses diputados, esas diputadas, son maiores de idade, non? E, polo tanto, cando están no Congreso dos Diputados e votan a favor dun decreto que o que legaliza é que a 50.000 galegos lles expropien de media un 50 e pico por cento, en algúns casos máis do 60%, dos seus aforros, pois, oiga, que quere que lle diga? Os que son os delincuentes son que legaliza esa situación, non? Porque nós tivemos que ver como moitísimos veciños, moitísimas veciñas de Santiago de Compostela, primeiro se viron estafados polo seu banco, pero despois expropiados polo seu goberno. E expropiados polo seu goberno porque hai que lembrar, e claro, é que as cousas teñen nomes e apelidos, non aparecen porque sí. Hai que lembrar que o señor Mariano Rajoy, cando se procede ao rescate da banca, aqueles famosos 100.000 millóns de euros que iban vir de Bruselas para rescatar o sistema financiero español, decíanos a todos, non, isto non é un rescate, isto é un préstamo sin contraprestacións. Dicías ti, bueno, quen presta nada sin contraprestacións? Evidentemente, claro que había contraprestacións. A primeira, crear ese famoso banco malo que o señor Rajoy en campaña electoral dixo que nunca crearía. Ele dixo rotundamente, eu nunca crearei ese banco. Xa está creado. E a segunda, aplicarlle unha quita a todos os aforradores e aforradoras estafados no ámbito das preferentes, non? Sabendo eles perfectamente que non son investidores, que son pequenos e pequenas aforradoras, moitos deles moi maiores, moita xente incluso que non asinou os concretos, sabendo que a maior estafa da etapa democrática e todos eses diputados, hai uns días, votan todos a favor diso. E queren que aplaudamos? Pois, desde logo, o Bloque Nacionalista Galego non vai aplaudir ese tipo de actuacións, senón que as vai a recusar e, desde logo, as vai a condenar e as vai a condenar tamén públicamente. Que non lle gusta a señora Pardo e pense que é unha deriva de radicalización do BNG? Eu creo que o que se está radicalizando é o Partido Popular. Está nunha deriva de radicalización contra o conxunto dos traballadores e das traballadoras, dos pequenos aforradores e de xente que está pagando os platos rotos dunha crise que precisamente non foron eles quen a provocaron, non? E o Partido Popular, se ten que optar entre poñerse do lado dos grandes bancos, dos grandes banqueiros ou dos pequenos aforradores, pois quedou perfectamente retratado de que lado se poñe, non? E a marxe do fondo da cuestión, non? Do que todo o que pasou cas preferentes, nesa rolda de prensa, Rafa Vilar falaba de que esta iniciativa do BNG é unha especie de escrache institucional. Vostede está de acordo con esta cualificación? Bueno, pois, coa polémica, non? Que temos agora mesmo sobre a mesa. Eu non sei se escrache institucional ou outra cousa, eu que creo que por de relieve que as cousas non salen porque sí. E hai un decreto aprobado que vai a permitir a legalización dunha estafa
porque houve toda unha serie de diputados que levantaron a man. Claro. Entón, eu creo que iso a xente tamén o ten que saber. E ten que saber que unha parte deses diputados do Partido Popular se elexiron polas provincias galegas. E eses son os seus representantes no Congreso dos Diputados. E eu creo que a xente ten que saber que o que fan os seus representantes no Congreso dos Diputados. E a xente ten que saber, parecelle ben que os seus diputados elexidos pola provincia da Coruña votaran a favor de quitarlle máis do 50% dos aforros a súa veciña, o seu cuñado ou a outra persona que vostede sabe pois, que é un estafado e que o está pasando moi mal. Parecelle ben? Bueno, pois isto ten nomes e apelidos, non? Eu creo que está ben. E aparte que nunha democracia ninguén se debería escandalizar porque se exixen responsabilidades concretas a diputados con nomes e apelidos. Eu creo que todo o mundo ten que ser consecuente cos seus actos, non? E desde logo, se o Partido Popular non ten ningún problema e ningún escrúpulo para votar en contra deses aforradores, tampouco debería telo para explicalo públicamente e dar a cara, non? Pero evidentemente eso non o queren facer. Bueno, voulle preguntar tamén por outro titular da xornada. O exalcalde compostelán volvía hoxe a Lugo a declarar diante da xuíza Pilar de Lara, estivo 5 horas pois, comparecendo ante a magistrada e a súa saída non dixo moito, só dixo aquelo de que el só lle teme a Deus e que, polo tanto, está totalmente tranquilo. Bueno, volvemos a falar outra vez, non? Da operación Manga, da segunda fase da Pokémon, e á espera de que todo se resolva. Bueno, pois mire, que queres que diga? Pois, se só lle teme a Deus, pois mellor pa el, non? Porque eu, no seu caso, desde logo, temeríalle tamén a xustiza, non? Porque hai que lembrar que o señor Conde Roa, que só estivo de alcalde en Santiago durante 8 meses e medio, acumula 3 imputacións en 3 causas diferentes, en 8 meses e medio. Eu creo que, desde logo, pasará o libro récord das infamias na xestión administrativa, non? No ámbito municipal, porque, desde logo, non creo que haxa moitos alcaldes que en só 8 meses pois, acumulen 3 imputacións por 3 causas diferentes. En calquera caso, lamentablemente, unha vez máis, Santiago volve estar pois, nos medios de comunicación a través do xulgado de Lugo, non? E eu creo que é unha moi mala noticia para todos, que se sigue deteriorando a imaxe da cidade, que se sigue aumentando a distancia entre os veciños e as veciñas e a institución, que cada vez hai unha maior desafección, que cada vez a xente está máis descreída e, desde logo, que eu creo que cada vez a xente quere que isto teña un punto de inflexión, non? Porque, desde logo, levamos moitísimos meses, mire, fíxese, precisamente agora se cumple un ano desde que se marchou o señor Conde Roa, e foi un ano absolutamente terrible para o Concello de Santiago en termos políticos e en termos de traballo. Un ano de absoluta parálisis, está absolutamente todo paralizado, de perda de peso específico de Santiago, pois a hora de negociar a participación de Santiago nos orzamentos do Estado, da Xunta de Galiza, dos grandes proxectos, un ano de profundísima involución en moitísimas cousas, falábamos pois agora das preferentes, pois temos múltiples episodios nese sentido, pero despois tamén dunha grandísima incapacidade na xestión diaria, non? Falamos antes dos orzamentos, pero poderíamos pôr un sinfín de exemplos de cousas que pasaron neste ano e que mostran que as cousas non van ben para Santiago e que este ano supuxo, desde logo, un parón drástico para a cidade cando non unha evolución en moitísimas cousas, non? E moito ten que ver co señor Conde Roa, non? Porque é certo que hai un ano que deixou a corporación, pero, bueno, a súa sombra é longa e o que é evidente que, a pesar de non estar físicamente na corporación, seguiu a ter unha influencia, desde logo, moi importante, cando menos nunha parte sustantiva do grupo municipal do Partido Popular, non? Por lo tanto, eu creo que os seus vans e bens dos xulgados, pois, eu creo que non son ningunha boa noticia para Santiago de Compostela, que sigue ocupando portadas por cousas que non debería ocupar nunca, non? E xa a última, non sei se vostede considera que boa ou mala noticia esa, bueno, pois nova postura tanto da Xunta como do Concello de que se poden subvencionar voos, se poden subvencionar as aerolíneas de baixo coste con voos novos que non estean agora operativos, pois, nomeadamente con Ryanair. Estamos a falar que se acabaría o convenio que está vixente pois en decembro, non? Como ve o BNG esta nova postura? Pois mire, en primeiro lugar, con sorpresa, non? Porque, como dis ti, é nova, non? A min, rectificar en determinadas ocasións pode ser cousa de sabios ou non, en función de se rectificas para ben ou para mal, non? Pero cando estás rectificando seguido, pois eu creo que máis de sabios que o que ven indicar é que non tes
unha folla de ruta, unha dirección cara onde queres camiñar. E eu creo que o que lle pasa ao Partido Popular co sistema aeroportuario galego en xeral e co Lavacolla en particular, o que non ten moitos sentidos do meu punto de vista. Antes falábamos de Gerardo Conde Roa. Gerardo Conde Roa ten feito manifestacións durísimas en contra de calquer tipo de financiación pública dunha aerolínea privada e moitísimo máis duras en concreto a respecto da aerolínea de baixo custo Ryanair. O actual alcalde, a actual concelleira de turismo, pois mantiveron ese criterio durante todo este tempo, de forma taxativa. Bueno, iso de subvencións a vos, eso xa se acabou, tal. E de repente, dun día para outro, sin mediar ningún tipo de explicación, pois nos din non só que houve un cambio de 180 grados na súa posición, sino que xa están negociando con Ryanair e que esa negociación vai ser en base a rutas novas. Bueno, nós, desde logo, para facer unha valoración, agardaremos a coñecer exactamente que é o que se está negociando, porque, desde logo, para nós non é indiferente se isto é unha cousa en Santiago, se hai unha planificación global para o conxunto do país, pois que tenda esa necesaria especialización dos aeroportos, esa necesaria complementariedade e ese necesario trato desigual a realidades que son desiguais, porque non teñen nada que ver Alvedro e Peinador con Lavacolla, e cales son esas novas rutas que supostamente se van a captar, para poder facer unha valoración. Pero en calquera caso, reitero, a nós o que nos sorprende pois é este cambio de posición por parte do Partido Popular sin mediar ninguna explicación, que eu creo que evidencia unha vez máis que realmente que non teñen un horizonte definido de que é o que queren facer. O señor Núñez Feijóo, en campaña electoral, decía que se houbera que pôr unha nota a política aeroportuaria da Xunta sería un suspenso, cousa que coincido, debe ser das poucas que coincido co señor Feijóo. Unha vez que entendes que é suspenso, o que hai que preguntarse que é o que hai que facer para aprobar. E eu creo que o primeiro que hai que facer é dicir, bueno, vamos a intentar ter unha política aeroportuaria galega. E, por lo tanto, vamos a intentar pensar non dun xeito minifundista, non dun xeito localista, non dun xeito pensando exclusivamente en clave electoral do que pesa pois esa área metropolitana de Coruña ou de Vigo. Por lo tanto, esa é a gran asignatura pendente en materia turística do Goberno galego e, por suposto, tamén do Concello de Santiago. Pero, en principio, esta decisión de abrir as portas a novos acordos con Ryanair, pídolle un sí ou un non, boa ou mala? Eu creo que, desde logo, é boa que se intente. Despois veremos en que se concreta, porque o que non é o mismo pois unha conexión, como houve no seu día, con Venecia, que con Roma. Non é o mismo unha conexión que lle coste de media aos cidadáns pois 6 euros, pois que se recupera co IVA, co imposto de sociedades que paga a industria da hostalería e demais, que un voo como costaba o de Vigo a Bruselas, pois máis de 100 euros por pasaxeiro do horario público. Por lo tanto, eu creo que para poder facer unha valoración, o primeiro que teremos que saber exactamente é de que, cousa que de momento, evidentemente, non sabemos. Bueno, pois agardaremos a coñecer os detalles e teremos oportunidade, noutra ocasión de comentaros. Moitas grazas, Rubén, como sempre. Moitísimas grazas a vos. Pois ata aquí chegou este preguntoiro, recoméndolles un día máis que sigan informados a través de Radio Obradoiro, da páxina web del Correo Gallego de Galicia hoxe e tamén do xornal El Correo Gallego. Volvemos mañá con máis novas a partir das 8:15 da tarde. Grazas por estaren aí.